Todos recoñecemos as formas dos pronomes galegos eu, ti, el, ela, nós, vós, eles e elas. Ben porque as aprendemos na escola ou ben porque llas temos oído a outros galegofalantes. Pero non todos as utilizamos. Tú vas comigo pero il marchou só. Iles son os meus pais. Vou para a casa dil. Do mesmo xeito que uns galegos din ti e outros tú, tamén uns falantes din el, mentres que outros din il e iles. Os galegos que utilizan a forma tú son os que tamén din il e iles. As formas tú, il, iste, ise e aquil identifican axiña os falantes de Lugo e Ourense. É curioso que os que din tú e il sexan os que pertenzan ás dioceses de Lugo e Ourense. Certas diferenzas na maneira de falar dunhas zonas a outras de Galicia cadran cos territorios das dioceses, que son divisións antiquísimas que responden a agrupamentos socioculturais que deixaron o seu pouso na lingua. Por iso falamos do galego mindoniense para referirnos aos trazos dialectais característicos da zona de Mondoñedo, do galego tudense polos da área de Tui, ou do galego auriense polo galego de Ourense. Esta forma il, iles, comeza a aparecer nos escritos a partir do século XVII. Os que máis a usaron foron os escritores ourensáns, como Curros Enríquez, Risco, Cuevillas ou Otero Pedrallo. Pero tamén botaron man desta forma a autores de outras comarcas, por soar ben e ser distinta da forma castelá. Incluso a usou algunha vez o padre Sarmiento, como cando en 1746 escribiu: e que il, como é claro, vivo e justicieiro. A forma el e eles, da que temos constancia dende a Idade Media, é a que ten na actualidade máis falantes. Por iso é a forma normativa. Ben falado. Un froito que recollemos nas silveiras. Uvas. No, amoras. Ves como sabes? O territorio no que se di il e non el corresponde á diocese de Ourense e unha parte da diocese de Lugo que ten algúns concellos da provincia de Pontevedra. Por iso, en Carballedo de Lugo din fai o que cura dixere e non o que il fixere. E en Ourense din o que anda un ano ao lado dun coxo, ao cabo do tempo coxea il tamén. E os telespectadores que nos seguen con fidelidade a estas alturas saberían decir exactamente de onde é a persoa que diga isto. Sempre o forno lle chama ao moín queimao, sendo il o máis abrasado. A que sí? Abur.